Por sexto ano consecutivo, Ribeira volve a acoller a Feira de Educación. Desenvolverase ata o vindeiro domingo. Esta mañá abría as súas portas coa presenza da conselleira de Educación, Carmen Pomar. Durante o percorrido pola carpa de usos múltiples, tivo tempo de coñecer algunhas das actividades programadas nesta iniciativa educativa que organiza o Concello aos distintos centros de ensino da localidade. Creo que é unha iniciativa ademais que mezcla distintas cousas, non? Mezcla por unha banda o lecer e o divertimento, pois con obxectivos moito máis académicos, que ao mellor non se ven dunha maneira tan explícita, pero que teñen que ver incluso pois coas distintas profesións ou os distintos ámbitos ou eixos nos que se pode traballar ou nos que se pode estudar. Que agradecemos á conselleira que quixera vir a esta experiencia que un ano máis se desenrola no noso pobo e nada, desexarlle moita suerte, que é unha labor verdadeiramente difícil o sacar adiante o que creo que todos os pais e para todas as persoas é un dos puntos claves da acción do goberno, que é a educación. Nesta primeira xornada foron máis de 500 os nenos e nenas que pasaron polas instalacións para disfrutar das primeiras actividades, como é o caso de obradoiros de robótica, cinema infantil, talleres artísticos ou mesmo actividades de reciclaxe, unha das de maior éxito. Os alumnos do Colexio Gallón de cuarto de ESO estamos preparando uns broches, unhas flores, mediante plásticos reciclados e botellas. É unha medida para concienciar a xente do uso dos plásticos e así poder reciclar e ter un mundo mellor. Estou facendo un retrato con papeles e cartulinas porque aprendemos a facer cousas novas. Paréceme moi ben isto que fan estas cousas para os nenos e para todos. A feira prolongarase ata o vindeiro domingo, con actividades do máis variado de todos os gustos, en xornada de mañá e de tarde.